Montaño. Señora conselleira, este discurso estaría ben si fose a conselleira dun goberno recén chegado. Non estaría ben todas estas promesas de facer cousas que cambien este drama. Pero como non é o caso, e vostede é membro dun goberno que leva 7 anos, en teoría, tratando de resolver este problema, pois, como lle digo, ou vostedes non queren, que é o que creo eu, ou vostedes son os incapaces. Son as dúas cuestións. Non pode vir aquí a presentarnos promesas para o futuro, despois de 7 anos onde xa había o drama. E os datos do que vostedes fixeron, o seu balance son 18.000 desafiuzamentos aproximadamente e 43 realoxos. E se só cumpliron 43 personas os requisitos están mal. E vostede ainda ten a cara aquí de decirme que os datos son de vivendas, de locais e de todo. Pero se tuvo que ser unha iniciativa de AGE que solicitou para que houbera cifras verificables e cifras seguras de cada era vivenda de primeira, o sea, vivenda habitual. Como pretende vostede loitar contra este drama con un mínimo de rigor si non tiña ni siquiera os datos de cantas son de vivenda habitual? Como era posible? E ainda saca aquí como criticando os datos que eu dou, que son do Consello Xeral do Poder Judicial. Como ten a cara de decir vostede, conselleira dun goberno de 7 anos, e non sabían cales son vivendas habituales e cales son locais? E por que non o fixeron antes? Ou me está dicindo que estes datos de 2.400 desafiuzamentos non teñen relevancia? Lle está quitando importancia a estes datos, señora conselleira? Me está dicindo que non existe ese problema? Me di que me preocupo eu das fincas rústicas e tal, pero que está dicindo vostede? Pero ese é o seu nivel de razonamiento? Presente vostede unhos datos rigurosos de cantas vivendas habituais son estas que se desafiuzan e entón ter algo de credibilidade. Pero mentras, non insulte a intelixencia e non insulte as persoas que como hoxe están saindo da súa casa por culpa das políticas que vostedes fan. E vostede sigue nas mesmas, 18.000 desafiuzamentos, 43 realoxos, e fala da lei de vivenda. Hai que ter tamén cara para falar da lei de vivenda que vostedes aprobaron, que reduce os niveis de vivenda de protección, que reduce, que vai en contra do que debería de facerse para garantir vivenda da xente. As súas medidas son papel mollado, e di, bono alugueiro é pioneiro no Estado español. O sea, que as axudas ao alugueiro é unha medida pioneira no Estado español, señora conselleira. Está outra vez insultando a intelixencia da xente. Pero se isto é máis bello, pero vostede está falando en serio que é unha medida pioneira dar 150 euros a quen cumpran os requisitos super estrictos e que despois ainda encima sirve para elevar o precio dos alugueiros? Esa é unha medida pioneira. Así nos luce o pelo. E vostede fala dos acordos cos bancos. Mire, vostedes utilizaron miles de millóns de diñeiro de todos os cidadáns, de diñeiro de todos os cidadáns, tamén dos desafiuzados, para salvar os bancos. E agora os bancos devolven esmolas e fotografías ainda encima para facerse publicidade, pero non devolven solucións e non devolven as vivendas que eses bancos tuveron que ser salvados por o diñeiro público. Non devolven solucións, devolven esmolas e fotografías que ainda por riba salen facendo campaña os bancos e a banca de lo buenos que somos, que firmamos un convenio, ¿verdad? Pero na realidade, non no que vostede di, medida 6, medida 7, na realidade que así a xente sigue indo para a rúa, señora conselleira. Sigue indo para a rúa e vostedes non lle dan ninguna solución. Que me está dicindo? Que reduxamos a 3 casos. Os datos están aí. Os datos están aí, señora conselleira. Si vostede me pode rebatir con datos que vostede fixo descender o drama dos desafiuzamentos, terei que calar a boca, pero mentras non. E fala dos gobernos municipais, das mareas, unha vez máis. Si vostede experta en boicotealos, cunha
cunha práctica totalmente sectaria, e como fan vostedes de que pensan que a administración é un corralito seu para facer o que queren. Sí, señor, vostedes experta en boicotealos. O seu modelo tamén é venderlle a vivenda de protección oficial pública aos fondos buitre, como fixo a señora Esperanza Aguirre, señora conselleira. Sí, no, polo que eu sei foi o Partido Popular o que fixo eso, non? No, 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 ah, vale, entón é o PP de Madrid, claro, claro. Non dialogue, remate, por favor. Pois, señora conselleira, a realidade é que seguimos como seguimos porque vostedes non están dispostos a cambiar o modelo para eliminar este drama. Non lles importa, o que lles importa é o desgaste electoral. Vostedes defenden que a vivenda siga cara, vostedes defenden que a vivenda siga cara porque hai intereses en xogo, evidentemente. Porque non queren baixar o mercado da vivenda para os grandes propietarios de vivenda, que son os bancos e grandes inmobiliarios. E vostedes tampouco están en disposición de garantir que neste país haxa salarios que den para poder pagar un aluguer ou para pagar unha hipoteca. E por eso pasa o que pasa. Moitas gracias. Gracias, señor.